Vidos a Santiago Si. Si o 2014 que acaba de comezar vai ser tambo como o 2013 pero o noso convidado, vai arrasar. Se arrasou no 2013, a ver que vai facer no 2014. Supoño que o 2014 será eh, un campo para que no 2015 volva a repetir os éxitos do 2013. Cantos anos. Ander Rosende, ben vido. <laughs> Hola, que tal? Eh, dicía eso, que supoño que o 2014, máis que un ano de recoller, vai ser un, año, un ano de sembra, non? Sí, sí, a ver se... Si... Eh... De sementar. Claro, claro. A ver se si preparamos... Estamos agora a traballar, vamos, deixamos un pouco as curtas, estamos a, a preparar un par de proxectos de longa, a ver se este ano sai. Imos a, a facer memoria, ainda que xa falamos eh, en ocasións do tema, e falamos, eh, pero sempre falamos con outros proxectos polo medio, Ajá. entón imos falar de eh, Mr. Bear, que foi a curta que rodaches en 2012. Sí. 2012. Sí. 2013, eh, festival o que ia esta curta metraxe dun compostelán Afincado en Los Ángeles, sí, como Andrés Rosende, eh levaba algo sempre na maioría dos casos e dos últimos do, dos últimos galardóns que recibiu foi na mostra de de curtas de de Noia e en curto circuito. Sí. En curto circuito eh que se celebrou a principios do mes de decembro, levouse o mellor guión e a mención especial do xurado. Supoño que triunfar na casa es otra historia sí siempre tengo esa no... É sempre difícil ser profeta na, na túa terra, non? Sí. Estar aquí en Santiago, o fito de a que a miña familia poda ir a velo, uh -huh. e que eu, o xurado recoñeza o traballo, pois pues é especial sempre, claro. Sí, e supoño que é moito máis especial cando... Eh, a ver, porque se si tires de aquí, eh, empezas os teus primeiros traballos aquí, e aquí te recoñecen, parece che que é unha, unha mostra de cariño, non? Claro. Un primeiro apoio. Pero cando ti levas tantos anos facendo curtas, cando a túa curta eh, percorreu medio mundo en Compostela y Compostela tamén a quere é como Sí, a verdade é que sí, que em, em, empezamos en bueno, rodamos en Estados Unidos, mm. le ali moito tempo. Eh fixemos o recorrido por Estados Unidos principalmente, logo por España e rematamos que en Galicia foi como un pouco a viaxe de volta, non? Sí. Así que si sí, este este o, vamos, quedánlle un par de meses a curta porque mandamos a un par de festivais máis que en que estrease agora en enero, xaneiro, xa enero, febreiro, e xa rematamos. E xa ¿no? a guardar no, no caixón. Sí, sí, que xa levamos un recorrido longo. Como, como chega, mister? Eh, no, no, proceso dun, dun, dunha peli moito máis complicada, pero no, no proceso dunha curtometraxe, sobre todo dunha curtometraxe nos Estados Unidos, eh, eh como, porque ao principio, vale, serían proxectos persoais ou proxectos de, de estudos, non? Ajá. Pero xa a estas alturas, eh, como foi? O... De iso nunca falamos. Pois pues mira, eu estaba a rematar a escola de cine ali en Nova York eh, e un amigo mío de, de Coruña uh -huh. propóxome unha historia eh, que foi un pouco a historia que se converteu na, na curta era un pouco máis eh, diferente, estaba, estaba situada aquí en Galicia e dixome, pero mira, ocorreseme isto e creo que moi ten este humor negro que te, que te sí. e usa un pouco a violencia e eh, sempre querías facer unha comedia porque non, porque non pensas sobre esta historia Entón, entón bueno, dixemos por que por que non, facemos unha comedia antes de como como curta final antes de eh, poeernos eh, coa longa en serio. Sí. Entón bueno, escribimos este guión alá en, en en Nova York eh, como meu co guionista. Gañamos un premio de guión de, de vale. desenvolvemento. Primeiro, o co teu co-guionista. É que claro, este os procesos en Estados Unidos son moi toma son moi moi diferentes os que os que son aquí. Claro. Eh, neste caso o teu co-guionista, eh, de onde sais? Era un tipo que traballaba contigo? Si, sí, era, bueno, fixémonos amigos na escola de cine. Ele é guionista escribe principalmente comedia. Eu propóseñlle un pouco isto a min Siempre, sobre todo en inglés, escribo con alguien. Principalmente comedia. Hay tal especialización que hoy en día los guionistas. Sí, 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 sí. hay guionistas de comedia, guionistas de... Sí, hay guionistas de drama, hay guionistas de género. Entonces, bueno, además califican que cuando ya subes a nivel profesional, pues, a ver, ¿quién tenemos una comedia que escribir? Guionistas de comedia. Lista A, lista B, lista C, donde Bueno, pues los más famosos, los menos famosos, los emergentes. No, que estamos, nos, no. Claro, <laughs> y entonces, eh, ¿cómo se te viene esta de comedia? Sí, propone un poco de historia. E dije mira, eh, propuse, mira, esto es un hombre que va eh, a ser violenta, pero creo que sea comedia. Él eh, decía, no sé si esto va a ser cómico, no, pero íbamos intentarlo. Entonces, bueno, con eso, pues fichemos un, pues, 12 páginas, claro, que anda sí. curta, es eh, eh, siempre pequeño. eh deronos un premio de desenvolvemento en en Colombia. Foi como eh, na universidad, eh. universidade, Estábamos xa a rematar a graduarnos, pero permitirnos no, eh, rodar, xa xa a, a punto de graduarnos, permitirnos, bueno, financiar a mitad da, da curta, logo fixera unos 10.000 Si, foron 10.000 que xa nos custou 20.000 Casi. Sí, claro. Que, que para, la, para la en nada, pero claro, aquí cuando digo, pues dicen, claro, pero ese oficio es una niña con mil, ¿no? Pero sí. claro, esto tenía muchas localizaciones, construimos decorados, alquiler de cámaras, ahí todo el mundo cobra. Es un mundo un poco diferente. Ahí todo el mundo cobra. Sí. Claro. Entonces, bueno, pues eh, sí, tuvimos que encontrar un director de casting. Bueno, fue, fue un proceso como para hacer una mini... Sí, longa. una mini peli. ¿no? <laughs> Vale, entón, eh, dan vos o, o premio o guión e non tardades en, en rodar. Non tardamos moito, que pasa que nos estábamos sen cartos. A vida non era moi cara, eh, ah. un pouco día a día, entón, para completar o diñeiro fixemos unha campaña en Kickstarter, é verdade, que era, sí. que, bueno, agora Ua, xa é... Unha campaña de, que, de, crowdfunding, de crowdfunding. De crowdfunding, claro. Funding. Eh, fue, fue duro, pero bueno, fue muy divertida hicimos la comedia salía un, un, bueno, anda por ahí en internet ¿no? da un poco de vergoña, pero salía un poco explicando que queríamos hacer sí. eh conseguimos o, a outra parte do diñeiro. E como, como? Porque nestas estas campañas de de crowdfunding eh sempre hai como unhas ofertas, non de cara, sí, no, que vos que, que... que, que... pois pues dávamos vale. tonterías, Dábamos pois pues, a película, claro, ¿O película? a descarga Unha te... cena co director, o no, na, Eso non se nos ocurriu pero invitávamos ao estre a estrea cando que foi en Nova York, <laughs> non pagábamos <a> así, <laughs> ah, pero claro. invitábamos a estre. Claro, lógicamente. Estábamos <laughs> o guión firmado, cousas así, tontería. Ai, guión firmado, ¿Sí? que chulo. <laughs> a verdade é que o guión firmado non o quixo ninguén, eh? Pois, pues, pues, de verdade, non me entendo. Como, como é a xente desagradecida. <laughs> pero, bueno, entón, bueno, a xente, a verdade, que fixou un pouco por, a, por apoiar, parte da familia, os amigos, pero, bueno, foi unha red que, que foi crecendo e conseguimos... A outra parte a do a outra parte, de... o sea, unha parte veo do premio de Columbia e a outra parte, parte veo de aquí. Cantos premios levades? Puf, xa case 30, Casi 30 premios que me contaba, me contaban tres, claro, el vive en Los Ángeles. Tampo que viva en unha mansión, claro. No, eh, no. Soa mellor do que claro, que Claro, que... claro soa mellor do que que realmente, eh, é moi moi difícil abrirse camiño alá en en Los Ángeles, então que os premios acaban volvendo todos a Compostela para que eh, na casa dos pais que haberá un pouco máis de sitio estén ali sí, sí, guardados. ademais así falles, falle ilusión, non? Pues Supoño que faría ilusión os cinco primeiros, eh? xa, xa ter 30 cacharros pola casa, sin quitarxe ningún mérito, xa, xa chega un sí, momento sí, sí. que tú, Ana, e a persona que limpio polvo debe estar dos premios do rapaz. Sí, agora xa non fan, non fan especial ilusión, no, no non? outro premio, bueno, sí. vale, pois pues sí, parece que... 30. E non xe vou preguntar cantidades porque é ordinario, mesmo televisión, pero eu preguntaría, despois eu pregunto, pero pero bueno, faise o final un negocio Bueno, moitos moitos dos premios especialmente todos os Estados Unidos veñen sen sen cartos. Os Estados Unidos normalmente veñen sen cartos. Sí. Non hai cartos, é máis o prestixio que Sí, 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 eso bueno, ali todo é financiación privada, claro, non teñen ningún tipo de subvención, nin axuda incluso claro, porque... os festivais máis prestixiosos uh, só a longa danlle un pouco de dinheiro e é ridículo as cantidades. Claro, porque ti levaras eh, levarás un en Nova York, un dos premios, non? Do Festival de Comedia ou algo así. Si, sí, leven un Nova York e outro, outro nos E eses non levan nada, nada. Son, pues... moi son moi simbólicos, están ben, pero non... <laughs> que no... A ver, os hartos están moi ben, e eh? tenes que comer, pero tamén eso. No Festival de Comedia de Nova York, que este home levou, levou un dos premios, ningún can. Nada figuriña figuriña, moitas fotos a xente non, ah, mira que ven, pero xa está non, o dos cartos é eh, importante aquí en España é diferente si sí que todos veñen con alguna, alguna cantidad aquí somos así, <laughs> non temos, non temos un can pero, pero montamos uns premios ya, de, <laughs> no, non, non imos falar deste de tema, pero si sí. <laughs> España é es diferente <coughs> entón, bueno, que a cousa eh, dá xa unha alegría, pero bueno, que, non, que ao final non sí. compensa económicamente. Non, eu creo que as curtas, home, pode haber unha ou dúas que, sí. que, que se gañan moitísimos, moitísimos premios eh, ou vendes a televisión. Nos, por exemplo, agora vais estrenar en, a, en Alemania, eh, doblado alemán, e vais Na a tele. vender, vai, ah, vais guai. a vender nun, nun, de, nun DVD con unha película, lá, en un Blu-ray e cousas así, pero ese todo é un, é, pois pues, esos contratos leva un 10% dos beneficios despois de non sei que, xa sabes o sea, que vai non vais levar nada xa vai a extras de un Blu-ray dunha peli si, sí, vai ir, una... bueno, coa peli a ver, verdade que teño, claro. tengo si, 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 Qué chulo o cartel en la portada y todo eso. O sea que no pack. Ah, qué chulo, ¿no? Sí, sí, es muy, muy divertido. Eh, son cosas así, porque alguien o ve vi, un distribuidor, uh -huh. ve uno en un festival en Alemania, puede eh, escribirme. o le gustaríamos este porque ¿Por qué? ¿Por qué Mr. Bear fue... Foi o gran éxito, cantos levabas levaba como 4 ou 5 curtas, sí, non? Si, levaba 3 moi grandes, sí. bueno, deste, de desta envergadura, un pouco cada unha dun claro, xénero diferente. Unha máis amateur, es vos levabas 3 como máis máis grandes. Claro. Pero cousas eh, que para aquí son impensables, non lembro o título, pero hai unha que hai unhas persecucións en lancha, en coches, claro, son cousas eh, de acción. Claro, vampiros e sí. con todo iso. <laughs> claro, entón, por, por que esta? Pois pues a verdade, te... Non, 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 sei, se, se soubera non a fórmula nunca se sabe claro. porque eu cando fixe na verdade que non, non vía nada diferente máis que cambiar un pouco de registro, arriscar meu, e, e, quizá é un pouco a xente ten gana de rir, esta, o, ter, o ser comedia, ser negra, e uh -huh. ter un pouco de xénero, pois é un pouco thriller, un pouco comedia, non sei se por iso encaixou ben en moitos tipos de festivais diferentes, pois nos, nos que son de, de terror en caixa para romper un pouco coa violencia e eh, un pouco. Bueno, claro, no, claro, que ti tamén, eh, ti tamén gañaras cans, non? Si sí. Claro, que gañar... Claro, que que non é festival que se che racista. Sí, bueno, bueno, pero foi ben, foi ben. A verdade é que, vamos, máis non yo podo pedir unha curta. Ahora sí que non podes decir, bueno, vou facer outra, porque... no non, hai que despedirse. Claro. Xa que está... Aquí, non, non, un... claro. claro. Non se... claro. <laughs> no voimos facer algo que non... algo peor. Vale, aquí en España, eh, o das curtas pois ser un pouco para bueno, para, para estar no mundillo das curtas, para no mundillo de cinema e tal. Sí. En Estados Unidos, eh, ti si chegas a, a, a porta productora dicindolle acabo de levar en todo o mundo 30 premios ou máis de 30 premios, sirve para algo? Bueno, é un pouco a carta de presentación. A curta soa non, non che vai Porque a pesar dos 30 premios, ti non estabas na casa, recibiches unha chamada dun produtor que che diga, "Eres estupendo, fose das curtas máis premiadas no mundo no ano 2013 no, e no, quero no. que fagas unha película." Non, que va, que va. A cosa no funciona así, hombre. Se pasa algo. La industria vuelve al final. O sea, sí, no... sí, sí. Ponte, eh, sí, sí. no ir a Estados Unidos, ponte no, no sé, sí, tiene un momentiño. Bueno, sí. Eres te, un maíz. Eres, eres un maíz. Entonces, bueno, está bien porque manténche ¿no? Sí. Con esas Terra y teñas un poco de éxito con eso, no, no significa nada. no, no parece durísimo. ¿eh? Sí, no digo. Digo, digo, digo en serio, parece durísimo, Andrés. Parece durísimo eh, intentar abrir un camino en una industria tan complicada, tan industria, sí. a veces tan fría como la industria de Hollywood. La verdad es que no me siento tan solo ahora, Tenho, vamos, hay un grupo de españoles en, en, en Los Ángeles, bastante... Españoles por el mundo, ¿sabes? sí. Sí, por el mundo, eh, eh, todos intentando esto, trabajando con varios de ellos, ¿no? productores y guionistas, haciendo diferentes proyectos. Entonces, como bueno, es una loita un poco más de grupo que siempre se fai más levadera, pero... Sí, é complicado. Eu pensaba que era difícil, non que iba a ser tan difícil. É moi difícil, porque eh, ti pasaxe anos alá estudiando. Sí. Mentre, supoño que mentras que estudiabas alá, sempre estaba o medo de... Eh, bueno, é que foi moi paralelo. Mentre que ti estudiabas alá, aquí me draba industria un pouco e tú non estabas en ningún dos dous lados. Claro, eu aquí estou totalmente desconectado. A, no? ahora xa non tanto. Sí, de que... un pouquinho... Sí, por exemplo, esta curta permitiu un pouco porme en contacto co, co círculo de directores e productores en Galicia. A cousa aquí está, está en bastante precaria agora de conseguir financiación sí. e facer fa calquera cousa. Eu alá, voilà, pois, pues, eh, vamos, non é que este estupendo, pero vamos, xa teño un pouco a estructura Para, para ir poco a poco, muy poco a poco, pero en, levantando los proyectos. Entonces, bueno, a ver si ahora o 2014 sí que nos trae esta primera longa. Y a partir de ahí, pues todo ro, roda un poquillo más fácil. Españoles por el mundo. Uh -huh. Eso es un grupo de gente, eh, de españoles. españoles e latinos ou solamente españoles? No, bueno, hai, hai moito latino en, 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 Los Ángeles, pero non, hai un grupo de españoles moi interesante. E sois procedentes de todas de todas partes de España? De todas partes, sí. E en situacións moi similares, non? Sí, pois pues moitos eh, acabamos de, de unha forma de outro. Eu encontréme con, con un rapaz con, que estudara na Complutense a carreira. En, eh, entón, na topa está así xente, xente, diferente, productores que estudaron en, en outras universidades de, de Estados Unidos, hai a Todo, acabó todo mundo guionistas, analistas, entonces un poco Analista, analistas de taquilla esa. y un poco de... ¿Analista de taquilla? De taquilla, sí. Pero, espera, espera, espera. A, a, a... Dios, qué mundo. A mí se me haría tan difícil, pero tan, yo, yo para eso siempre digo que muy latino. Entonces sí, me... toda esa, esa frialdad de la creatividad... De, Sí, voy un chico, un chico catalán que se llama No, Paolo. no, no, si no lo vas a... Va a, lo, ah. va a lo contar ahora. Y vamos a hacer un parón. Imos con otros contidos y e después Andrés Rosende va a irnos contar en qué consiste la figura de un analista de taquilla. En torno a los dientes existen muchas leyendas urbanas. La verdad es que siempre te llegan los pacientes contándote historias que le han ocurrido a su hermana, a una amiga, sobre todo en torno a los implantes dentales, que parece que te pueden colocar un implante dental y que se te cae una oreja. Yo creo que es lo único que me, me falta por, por escuchar. Afortunadamente, suele ser todo falso, no somos tan malos como nos, nos pintan. Y, y bueno, yo creo que hay que ir al dentista, darle una oportunidad y, y seguro que repetirán porque la odontología va, ha avanzado mucho desde los últimos años. La verdad es que Internet tiene sus cosas positivas, pero también yo creo que a nosotros nos ha hecho un poquito de daño, porque en la red te puedes encontrar información de todo tipo. Eh, claro, no es lo mismo que yo te cuente que te voy a poner un implante y te voy a abrir un poquito la encía. Eh, a que tú veas una foto mm, de una boca con el hueso y, y la sangre. Entonces, eh, yo creo que la ignorancia es un punto a favor en, en, en la odontología. Yo siempre le digo a los pacientes que no cometan el error de informarse porque lo que tú tienes que encontrar es una persona que te dé confianza y una vez que vas a esa persona, pues, eh, pues eso, confiar en lo que te va a decir, que a fin de cuentas es un profesional que lo que quiere es que el, el tratamiento salga lo mejor posible. Cepillarse solo con el cepillo sin pasta es suficiente. Mm, falso. Para realizar una buena higiene oral necesitamos un cepillo de dientes y una pasta que nos ayuda a, a llevar todos los restos de, de, de placa. Y esa primera película que, que se forma para que luego, eh, si no se realiza un cepillado, eh, se adhieran ahí restos de comida, se calcifique y forme el sarro. Por lo tanto, para, para hacer una buena higiene dental necesitamos un cepillo adecuado, realizar una buena técnica de, de cepillado, pero utilizar una pasta. Y lo ideal sería complementarlo con el uso de seda dental. Oxe, en Santiago, si falamos con Andrés Rosende que, eh, bueno, que durante o ano 2013 co seu corto Mr. Bear levou le todos os premios en todos os festivais de curtas do, do mundo. Estamos falando un pouco da vida dun, dun rapaz compostelano que estudiou cine, que, que quer dedicarse a eso en Hollywood, en Los Ángeles. E entón, no medio da conversa, Andrés dicíanos Eh, que coñecía pues, eso, tal, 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 e analistas de taquilla. Porque hay un concepto, analista de guión sí que lo conocía. Sí, que también, también hay. Sí, pero en este, di, decían, en un momento suponía que hoy en día se cambiaría, que una de las mejores analistas de guión, que hubo no, no sé un momento, era Carrie Fisher, a la princesa Leia de la Guerra de las Galaxias. Sí, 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 adicábase a, ¿no? a Hay que a... tener un hoyo especial, porque claro, no. Todo o mundo escribe guións, eh, a un productor cheganlle centos e centos e centos de guións. Entón, bueno, hai xente que se encarga de facer unha primeira criba ou unha segunda criba, de decir, bueno, pues isto non, isto claro. non, isto non, isto poder. Analista de taquilla, que me ten fascinado. Pois, pues, bueno, analista de taquilla, este chico chama-se Pau Brunete, un dos productores da, da, miña, da miña longa eh, catalán. Eh, montou unha empresa en España que se chama boxoffice.es. Ah, se que, eh? Claro. Ah, pues mira, como un nuevo pequeño. Sé Sí es, que niño. Quem... o sea, sé que es porque Bing eh, no sabía que era de boxoffice.es. Sé quién es, sí. é, o sea, no, no sabía que era tu amigo, mira, qué da vida. Pero sé porque sí, Bing, porque... en entrevistas y Bing y Claro, en cosas. entonces, pues era una cuestión de. Y él vive en Los Ángeles. Él vive en Los Ángeles. La empresa está. Está sí, é unha das súas empresas, é sí. a verdade, un, un rapaz moi emprendedor, moi empresario. Non creou agora unha unha con, con outros españoles, creou aí unha produtora que se chama La Panda, LA Panda. Ajá. Eh pa. ah, que chulo. Eh están están a producir moitas cousas, están, bueno, é un xente moi emprendedora, que moi boas de taquilla. analista de <laughs> taquilla, pois pues, o so que fai, pois pues, eh mm, analizar o guión, uh -huh. eh, eh coa viabilidade económica. É dicir, pois pues, eh si conseguimos estos actores, si tenemos este tipo de escenas, si estamos en este género, con este director, con esta... Eh, a película es eh, viable económicamente o no? Tengo un trabajo muy complicado. Oh, non, eh, pero claro, ahí nunca puedes asegurarlo, éxito. No es una ciencia exacta. Claro. Pero es eh, que, claro, que está muy acostumbrada, que tengo eh, toda la toda data, ¿no? Supongo que como mínimo sea rentable. <laughs> Claro, claro, es decir, por lo menos no perdemos dinero, eh, o setemos esto, justo. esto, porque eh, a razón son, bueno, porque es una entre forma de mirar ven, cine. las ventas en de entre. Exactamente. En, o sea, Como tenemos mínimo, pues esto, justo. podemos venderlo a esta compañía mm. en este país que falla o sea, esto. este actor, pues este actor es eh, famoso en Islandia. este... Bueno, eh, con estas ventanas, estas ventanas cubrimos los costes. No, vais, no vas a perder dinero. La creatividad de, dinero. de dónde queda en ese mundo. Uf, pero. Bueno, como. es un equipo, pues para mí es e un, e un socio fundamental, porque. Claro, eu, claro na, na, a mi mente, bueno, historia, personajes, claro. ¿no? Quiero hacer esto, quiero. Si TES es pues, de europea. Claro, y nada, claro. Eh, Entonces, eh, ver a gente que me diga, bueno, pues esto sí, esto sí, esto no. pero podes facer intentar facer algo, pois eh porque claro, é unha industria tamén, entón queres facer algo para para xente que teña certo éxito, porque ah, se pasou, no, no, claro no, no. se pasou unha película e te e logo e logo non a podes estrear ou non ten éxito, ao final pois é eh, como non facela Sobre como todo un o primeiro, sobre todo o primeiro, ni siquiera poder estrearla, que eso pasa a infinidade ah, sí. de, de de exemplos. Claro. Eh, dicías que estabas con varios proxectos. Si. Sí. O sea, con cantos. Pois pues teño catro, catro longas en catro. diferentes estados. E non, non digo que me contes as catro, pero, pero se si me tiveras que dar unha pincelada de cada unha delas, en plan, pois pues un thriller eh, de nais nice asesinas, un, Pois <laughs> pues estou traballando moito co xénero, ademais, bueno, so, eh, é un pouco como me han vendido, non? Co, coa, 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 coas curtas que, que teño. Esto, bueno, o máis avanzado que queremos rodar está en unha peli de terror, terror estilo Ajá. Alien. Ajá. Pero non no espacio. Vale, vale, xa está, de... eh, logo um, estamos eh en desenvolvemento en, en fase de guión da en, da longa basada na curta que fixen anterior, que é un thriller Ajá. con eh, sobre inmigración, pero unha unha alegoría non con cos vampiros, uh -huh. os vampiros latinos non en Estados Unidos. E logo tengo unha comedia é unha... Coteu co teu É meu co -vionista. É, é, un, é un proxecto de, de, tamén de terror de Casa Encantada. Vale, entón, isto como xogar a lotería? Algo sairá, non? Claro, non. Polo menos apedrean algún... No A que hai que, que seguir loitando? Esperemos que sí. Eh, sí, é, non se sabe se ao mellor sae un e o que sae primeiro... luego, mejor, pues, fai que todo demás, eh... ¿Sabes lo peor de esto? Que seguro que cuando <laughs> le vas tanto tiempo trabajando, tanto tiempo, tra... pero tanto tiempo trabajando, trabajando tanto, que... o día que, que empezo o despegue non vas parar. Eso vas empezar, esperemos. Empezar, vas a empezar a, a, a xuntar proxectos e, bueno... Si, logo esperemos eso, non empezar e non parar. si, sí. Eh, <laughs> Seguí moi feliz o día que, que vexe nun, nunha gran pantalla, non nunha curta metraxe, nunha longa, eh, direct, como direct, como direct, directed, di, directed by... by Andrés Rosende. Sí, eu tamén, eh? eh non seas paleto e non te pongas Andrew, eh? <laughs> no. Solo te pido eso. <laughs> non hai que un a... viara me Rodrigo cortés que funcionou perfectamente sí, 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 con sí, a... Andrés, un tiño. Andrés, estou moi contento. <laughs> eh, penso que foi un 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 gran ano para ti o 2013, que xara hora e e no. agarro ese xer de pitoniso e que o 2014 sexa un ano de de semente e o 2015 volvas, volvas recoller outra vez os, os froitos. Bueno, pois pues, moitas gracias. O gaia. E, e nada, que nos vemos en Los Ángeles. O digo porque me invitou a ir, eh? entón, calquera día que me presento ali. Sí, sí, invitado estás. Andrés, moita sorte, moitas gracias. grazas. É un placer falar con, con xente de aquí, con xente da cidade e con xente que fai cidade aquí, por exemplo, en Los Ángeles ou en calquera outra parte do, mundo. Orgulloso de Andrés Rosende e de moita outra xente que, que crea, e que crea aquí e lonxe. Nos marchamos, estamos en Santiago, sí, en Correo Televisión. Se xa moi felices.